O alcalde Adolfo Muiños mostrou a súa satisfacción pola concesión por parte da Consellería de Promoción do Emprego e a Igualdade por un importe de preto dos 378.000 euros dun novo obradoiro de emprego. Levará por nome Pazo de Rianxiño e del poderán beneficiarse un total de 15 persoas que recibirán formación no ámbito da instalación e mantemento de xardíns e zonas verdes. É unha especialización de 12 meses para 15 persoas que terán cada un seu contrato de formación para realizar aprendizaxe a vez que executan obras de mantemento, accesibilidade na zona de xardíns do Pazo de Rianxiño, que ademais nos consta que existe moita demanda por parte das empresas do sector de ter traballadores e traballadoras que saiban actuar, que saiban facer no ámbito do traballo en zona verde, xardiñería, desbroces, en xeral. Boa parte do traballo que realizarán os alumnos traballadores durante o ano no que se prolongará o obradoiro estará centrado nos xardíns e no arborado do Pazo de Rianxiño, contribuindo así ao seu mantemento e mellora. Un espazo tan privilexiado como é o Pazo de Rianxiño, que queremos que en algún momento albergue o centro de día, vamos un pouco tamén mellorar a zona de acceso aos xardíns, coa idea tamén de acabar abrindo ese espazo á veciñanza e que poida disfrutar dos xardíns e das zonas deportivas que ten. Entón, creemos que este obradoiro que vai axudar ao mantemento xeral, mellora das especies que ali hai. O inicio do obradoiro está previsto para o mes de novembro. Nas próximas semanas o Concello agarda poder publicar as diferentes convocatorias de selección, tanto para o alumnado como tamén para o profesorado. O último dos obradoiros que se desenvolveu na localidade tiña lugar o pasado ano. Foi o Carnero Valenzuela 2, de confección e publicación de páxinas web, e centrouse en menores de 30 anos.